O Comité Político Técnico para desbloquear a situación do transporte metropolitano en Ourense, impulsado dende a Diputación, continúa avanzando coa planificación deseñada e coa participación dos concellos de Amoeiro, Barbadás, Cenlle, Coles, Ourense, Paderne de Allariz, Pereiro de Guiar, Taboadela, A Peroxa, Punxín e San Cibrao das Viñas, xunto con Toén, Vilamarín, Esgos e Nogueira de Ramuín, convidados a incorporarse a este proceso. Valoración positiva, é un traballo moi complexo, moi arduo, somos moitos actores, pero se manifestou unha clara vontade de chegar a acordos e, sobre todo, creo que se manifestou que viñemos con datos concretos, é dicir, neste caso, en tempo e en forma, trouxemos cada un os nosos deberes, é dicir, esta primeira fase que era a proposta de extensión de líneas, que agora, pois se verá afectada por esta modificación que se nos planteou desde o Concello de Ourense, pero que en definitiva xa será bastante aproximada á realidade. E continuaremos, evidentemente, traballando, emplazámonos inmediatamente a continuar traballando nas diferentes fases que nos marcamos. Nesta segunda reunión, os concellos limítrofes co termo municipal de Ourense presentaron as súas propostas de extensión de liñas, cunha limitación xeral de 3 km da extensión con respecto ás liñas actuais, tal e como se planificara no anterior encontro. Neste sentido, o Concello de Ourense informou que esta semana levará a Xunta de Goberno local o expediente para a contratación do Servizo Municipal de Transporte Urbano, que presenta modificacións, aínda que non substanciais, coas liñas sobre as que se está a traballar neste comité, polo que haberá que reformular determinadas propostas. Debido a esta situación, na reunión acordouse tamén que todos os concellos limítrofes co termo municipal de Ourense adapten ou reformulen as súas propostas de extensión de liñas, adaptándoas ás novas liñas que figuran nos pregos que rexen na nova contratación do Servizo Municipal de Transporte Urbano do Concello de Ourense.